Eu, despois de escoitar a conselleira, perdo a esperanza de que fagan algo, porque teño a sensación que lle pincho agora e non cae gota de sangue. Vostede non pode ser humana. Se é capaz de decir que neste país ninguén pasa fame. Eu lle pido que veña as Cáritas do meu pobo, onde centenares de veciños van todos os días a comer, ou que veña a Praza de Pontevedra, onde tamén está o Comer Social, a ver se aí hai xente que non está pasando fama, a ver que está pasando. Que deixen xa máis de unha vez, que era necesario que para facer política, el traballo e as servicios é necesario baixar no coche oficial. E ustedes, por exemplo, ir aos institutos del país ou aos colexios de primaria onde se nos está dicindo que hai nenos con desnutrición porque apenas comen unha vez ao día. Cal é a realidade na que ve ustedes neste país? E ademais, ustedes minten, engana a xente. Fala da Lei de Inclusión Social de Galicia que vai haber a debate nesta Cámara e dice que non vai a quedar ninguén sin esa prestación que arriesga, pero está mentindo porque, por exemplo, introducen novedades como que os menores de 26 anos non van a ser perceptores desta prestación, ou, por exemplo, se pone encima da mesa que vostedes siguen considerando que hai dous tipos de personas, os legais e os ilegais, para mí son todas personas, e os que vostedes determinan como ilegais, que quitan todo tipo de prestación. Por tanto, de que estamos a falar? Donde vive vostede? Eu lle prego, de verdade, que pase un día comigo, e se vostede é capaz de dicir que non hai problemas, eu lle levo donde están, a ver se unha vez por todas, e empeza a fluir o sangue, e ten en conta que é necesario tomar decisión neste país para solventar a actual situación. Porque senón, estou a pensar, sinceramente, antes me contestou unha máquina ao falar de emprego. E agora, unha persona totalmente insensible. Se é capaz de decir que neste país non hai nadie que pase fame, non hai nadie con dificultades. Centenares de familias a día de hoxe están sin cobrar un salario. Con emprego e sin cobrar un salario. Que lle chame a vostede eso? Espero que vostede nunca se vea nesta situación, porque seguramente se recurre ao Partido Popular a ver de xa te dan a cureta como están deixando tirados a centenares de miles de familias neste país. Moitas gracias.